Buenas tardes a todos, boas tardes a todos e benvidos a esta xornada de tarde do Campeonato Xunta de Galicia da categoría sub-14 de pista cuberta, de indoor. Imos facer as presentacións das probas e paso a vos coa miña compañeira Emma Valencia, que vais encargar desta tarefa durante toda a tarde. Pois nesta primeira serie dos 60 metros valados temos pola calle 1 a Rubén Mallo, pola calle número 2 a Héctor Pou, pola rúa número 3 Adrián García, pola rúa número 4 Mateo Quintas, pola rúa número 5 Héctor Alba, pola rúa número 6 Gabriel Parga, pola rúa número 7 David Zorosa e pola rúa número 8 Elías Manuel Josef Moreno.
Pois nesta final A temos a Guillermo Suárez pola Rúa 1, Adrián Fernández pola Rúa 2, pola Rúa 3 Adrián Paz, pola Rúa 4 a Guillermo Piñeiro, na gimnástica de Pontevedra,
Pola Rúa 5 a Manuel e Jovi, tamén da Ximnástica de Pontevedra. Pola Rúa 6 a Nicolás Álvarez do Lucus. Pola Rúa número 7 a Jesús Búa da Gimnástica. E pola Rúa 8 a Mario Costa.
Nesta primeira serie de 60 balados femininos temos pola rúa 1 Lucía González, pola rúa 2 Laura por la rúa 3, Noa Rodríguez. Por la rúa 4, Sabela Jayas. Por la 5, Alba Pérez. Por la rúa 6, Lidia Valdés. Por la 7, Alba Amigo. E por la 7, Marta García.
Nesa segunda serie 60 metros valos temos pola rúa 1 a Nicole Sánchez do Adas, pola rúa 2 Sara Marra da Purísima, pola rúa 3 a Carmen Faure do Atletismo Narón, pola rúa 4 a Vitoria Pampillón do ABA, pola rúa 5 a Isabela Pena do San Bartolomeu, pola rúa 6 a Candela López do Lucus, pola rúa 7 a Oiane Gómez do Atletismo Friol e pola rúa 8 a Antía Soto do Viladecangas.
Nesta final dos 60 metros valos, pola rúa número 1 temos a Carmen Faure, pola rúa número 2 a Lucía, pola rúa número 3 a Carla, pola 4 a Carla Vázquez, pola rúa número 5 a Magalí Sotorrío, pola rúa número 6 a Daniela Mariño, pola rúa número 7 a Emma Rial, do SAME, pola rúa número 8 a Daniela Vega.
Nesta primeira serie 500, pola rúa 1, Brais Martínez, pola rúa número 2, Adrián Lajes, pola rúa número 3, Guillermo Suárez, pola rúa número 5, Lois Gómez,
Nesta segunda serie de 500 temos a Germán Rey en primeiro lugar. Pola rúa número 2 a Soel Punjín, pola rúa número 3 a Xavi Camba, pola rúa número 4 a Mateo Rodríguez, pola rúa número 5 a Nicolás Méndez, pola rúa número 6 a Mauro Seguín, pola rúa número 7 a Ismael Rodríguez, pola rúa número 8 a Fabio de las Heras. Nesta última serie temos pola rúa 1 a Saúl Crespo, pola rúa número 2 a Beltrán Rivas, pola rúa número 3 a Juan Loureiro, pola rúa número 4 a Juan Sieira, pola rúa número 5 a Lucas Pérez, pola rúa número 6 a Martín Rodríguez, pola rúa número 7 a Mario Lorenzo e pola rúa número 8 a Fernando Fariña.
Seguido en segunda posición por el compañero Lucas Pérez. Ay, apaga y enciende la porfa. Celestes están dando ya ritmo esta carrera de los 500 último kilómetro, los primeros metros a mesma. Progresa por la exterior. Lucas Pérez. Julio. Nesta primeira serie de 500 femeninos temos pola rúa 1 a Paula García, pola rúa número 2 a Irene Vila, pola rúa número 3 a Alma Pereira, pola rúa número 4 a Lucía Cando,
Nesta segunda serie temos a Sofía Quiroga pola rúa 1, pola rúa número 2 a Gabriel Herrera, pola rúa número 3 Ángela Rodríguez, pola rúa número 4 a Uxía López, pola rúa número 5 a Nicole Sánchez, pola rúa número 6 a Alba Pérez, pola rúa número 7 a Mariña Buján e pola rúa número 8 temos a Vega Reboredo. Nesta segunda serie temos pola rúa 1 a Carmen Paz, pola rúa número 2 a Ariadna Gómez, pola rúa número 3 a Yael Bo, pola rúa número 4 a Ana Cordeiro, pola rúa número 5 a Irma Beiguela, pola rúa número 6 a Jimena Outes, pola rúa número 7 a Olivia no sé qué, pola rúa número Olivia Gutiérrez,
¡Valeria! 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 ¡Acelera el final, vale! ¡Venga, Valeria, va! Nesta primeira serie final dos 60 metros lisos temos pola rúa 2 a Hugo Zuluaga, pola rúa número 3 a Anxo Fernández, pola rúa número 4 a Iker Varela, pola rúa número 5 temos a Xavi Camba, pola rúa número 6 da gimnástica temos a Fernando Fariña, pola rúa número 7 temos a Samuel Bascoi e pola rúa número 8 temos a nadie. A sus puestos.
claro, los naranjitos. Repetimos esa clasificación. Una vez que estaba fuera de concurso, hoy la clasificación queda así: primera Rebeca Fernández, segunda Noa Currás, y tercera Sara Fontana. Ahora sí, el excepcional son podio. Puede ser que los cargan más. Vale. Y ya queda bien. Vale, perfecto. Atención a seguir una nueva serie, 260 masculino. Pedro Camilo, Amarecho González, Lucas Santiso, Pablo Pacheco, Beltrán Pérez, Rubén Sánchez, Hugo Santoré y Agua Alcalde son los que toman parte. Miguel, ¿qué? ¿Estamos para...? ¿Cuál es esta? ¿La G? Vale, 160. Na final C temos pola rúa 1 Pedro Ramilo, Venga, siguiente. pola rúa número 2 temos Alvarecho González, pola rúa número 3 a Lucas Santiso, pola rúa número 4 a Pablo Pacheco, do Marineda, pola rúa número 5 a Beltrán Pérez, do ABA, pola rúa número 6 a Rubén Sánchez, do SADA, pola rúa número 7 a Hugo Santomé, do C de Pinarium, e pola rúa número 8 temos a Iago Alcalde, do Atlética Barbanza.
ser valiente, sí señor. Porque no reventamos a rapaz. Cando, Pablo e Lucía, millorou. Nesta final B dos 60 metros lisos temos pola rúa 1 a Enol González, pola rúa número 2 a Matías Blas, pola rúa número 3 a Jacobo González, pola rúa número 4 a Daniel Martínez, pola rúa número 5 a Fabio de las Heras, pola rúa número 6 a Héctor Alba, pola rúa número 7 a Adrián Paz e pola rúa número 8 a Manuel Ejovi. Dani, a salida non é moi... É moi grande,
Pois, por último, nesta final A, temos a Santiago López pola Rúa 1, a Jesús Boa pola Rúa número 2, a Juan Sieira pola Rúa número 3, pola Rúa número 6, a Mario Campos, do Celta, pola Rúa número 7 non temos a nadie, e agora sí, pola Rúa número 7 temos a Nicolás Álvarez e pola Rúa número 8 a Bruno Castro.
A primeira final dos 60 metros lisos femininos temos pola rúa 1 Vega, pola rúa número 2 Alaya Gil, pola rúa número 3 a Lucía García, pola rúa número 4 a Cristina García, pola rúa número 5 a Malena Cao, pola rúa número 6 a Carolina Naveira e pola rúa número 7 a Érica Novas e a rúa número 8 temos Uxía López.
Pois aquí temos a final C dos 60 metros femeninos. Rúa 1 temos a Adriana Ferreiro, pola rúa número 2 Ángela Rodríguez, pola rúa número 3 a Sara Marra, pola rúa número 4 a Mara Rúa, pola rúa número 5 a Celia Lista, pola rúa número 6 a Sira Ayaso, pola rúa número 7 a Mariña Buján, pola rúa número 8 a Sara Díaz.
E na final A temos pola rúa 1 a Ana Cordeiro, pola rúa número 2 a Irma Beiguela, pola rúa número 3 a Laura Ríos, pola rúa número 4 a Alma Bello, pola rúa número 5 a Carmen Dans, pola rúa número 6 a Ana Ramos, pola rúa número 7 a Alba Vizoso e pola rúa número 8 a Lucía do Campo. Pois aquí temos a final C 2000 pola rúa número 1 a Gabriel, pola rúa número 2 a Lucas Pereira, pola rúa número 3 temos a Pablo Rego,
pola rúa número 4 Artai Pena, pola rúa número 5 Diego José Huerta.
Final B, 2000. Pola rúa número 1, Mateo Lorenzo. Pola rúa número 2, Elías Manuel Josef. Pola rúa número 3, Tomás Bandín. Pola rúa número 4, Brais Montes. Pola rúa número 5, Iago Mosquera. Pola rúa número 6, Marcos Rial. Pola rúa número 7, Enol González.
E a última das finais 2000 masculinos. Pola rúa 1 Iker Ayaso, pola rúa número 2 Hugo Boente, pola rúa número 3 José Manuel Arufe, pola rúa número 4 Miguel Suárez, pola rúa número 5 Pedro Ramilo, pola rúa número 6 Alonso Quintillán, pola rúa número 7 Hugo Zuluaga e pola rúa número 8 Daniel Martínez. Bueno, e pola 9 Xoel Franco. ¡Vamos, Dani! ¡Venga, venga ahí!
Temos pola rúa 2 a Iria López, pola rúa número 3 a Érica Novas, pola rúa número 4 a Alba Seco, pola rúa número 5 a Lucía Pérez, pola rúa número 6 a Alexandra Álvarez, pola rúa número 7 a Sabela Nieves, pola rúa número 8 a Lucía López e pola rúa número 9 a Estela Raña.
Nesta serie B, 2000 metros, temos pola rúa 1 a Leire Gil, pola rúa número 2 temos a Carmen Basanta, pola 3 temos a Marta Alonso, pola rúa número 4 temos a Carlota Vázquez, pola rúa número 5 temos a Leire Fernández, pola rúa número 6 a Sara Romero, pola rúa número 7 a Vega Silven, pola rúa número 8 a Candela Lago e pola rúa número 9 a Nerea Lareo.
Imos coa final A, 2000 metros, pola rúa número 1 no Ardao, pola rúa número 2 Nihal Benjerada, pola rúa número 3 María Victoria Tomé, pola rúa número 4 Laura Porto, pola rúa número 4, como decíamos, Laura Porto, pola rúa número 5 Noa Gómez, pola rúa número 6 Aloia Sabucedo, pola rúa número 7 Elsa Budiño, pola rúa número 8 Tariqua Brandon e pola rúa número 9 Sabela Castelo.
Esta é a primeira serie dos 2000 metros masculinos. Temos pola rúa número 1 a Miguel Suárez, pola rúa número 2 a Pablo López, pola rúa número 3 a Anxo Jamardo, pola rúa número 4 a Paulo Efrén, pola rúa número 5 a Mateo Valcarce, pola rúa número 6 a Callín Hermillas, pola rúa número 7 a Daniel Armada, pola rúa número 8 a Nicolás Lorenzo, pola rúa número 9 a Borja Nogueira, pola 10 a Jesús Costas, pola 11 a Tomás Bautista e pola 12 a Bisrat Main.
Serie A dos 2000 metros masculinos. Pola rúa 1, Pablo Vázquez. Pola rúa número 2, Hugo Collado. Pola rúa número 3, Mateo Villar. Pola rúa número 4, Artai Pena. Pola rúa número 5, Lucas Santiso. Pola rúa número 6, Lucas Neira. Pola rúa número 7, Enrique García. Pola rúa número 8, André Fernández. Pola rúa número 9, Enrique Cuiña. Pola rúa número 10, Manuel Maceiras. Pola rúa número 11, Adrián Rodríguez. E pola rúa número 12, Walid El Mansouri.
Pois aquí temos a final B dos 2000 metros femininos, pola rúa 1 Marta García, pola rúa número 2 Marta Yáñez, pola rúa número 3 Lucía Taboada, pola rúa número 4 Alba Seco, pola rúa número 5 Emma Fernández, pola rúa número 6 Sarai González, pola rúa número 7 Usue Bernárdez, pola rúa número 8 Silvia Conde, pola rúa número 9 Marta Budiño e pola rúa número 10 Sofía Armesto.
Aquí temos a última das carreiras da xornada. Pola rúa número 1 Irene Balado, pola rúa número 2 María Victoria Tomé, pola rúa número 3 Antía López, pola rúa número 4 Paula Rocha, pola rúa número 5 Tania López, pola rúa número 6 Lidia Balseiro, pola rúa número 7 Alba Morales, pola rúa número 8 Sara Muñoz, pola rúa número 9 Marimar Álvarez, pola rúa número 11 Carmen Martínez.
solo, que voy